O vindeiro 10 de agosto, o Concello de Ribadumia celebrará a 18ª edición da Festa do Pan, unha festa gastronómica que a súa vez convértese nun produto turístico para Ribadumia. A localidade prepara a carballeira para a asistencia de máis de 1000 persoas. Queríamos dicir que, bueno, pues, efectivamente, o 10 de agosto, aquí na Carballeira de Ribadumia, pues, é onde se vai a celebrar este evento. Habrá, bueno, pues, mesas para, bueno, aproximadamente, pues, unhas 1000 persoas, e se son máis, pues, ben recibidos están, porque, bueno, pues, non sei o que precisamente queremos é que a xente se acerque aquí a Ribadumia a poder disfrutar esta tarde da Festa do Pan. Os alimentos estrelas da festa serán os máis de 50 tipos de pan, as empanadas, as roscas, as bicas e moitos máis produtos derivados da fariña. Que o pan, empanada, enrosca, bicas, bueno, pan, hai 50 clases de pan, hai pan de semilla, de cereales, agora hai o famoso pan de espeltra, o sea, moitas, que está se impoñendo no mercado, que a xente non conoce, con esta festa tamén tratamos de que un poquinho que a xente conozca un poquinho a serie de variedades de pan novos que hai, que se poden facer que son completamente naturales e sanos. A oferta gastronómica amplíase con postos de polvo, sobremesas, ovos fritos e viño, todo a prezos populares. Bueno, pois haberá o produto estrella, non? Que pan, rosca, todos os produtos de alguma maneira que están relacionados co pan, e ao mesmo tempo pois vai haber un plato que é os ovos, con distintos tipos de pan, que vai a sair pois a €1, e aparte, bueno, pois tamén unha botella do viño tinto do Salnés que vai a estar en 1,50 € pois a botella. A festa complétase con actividades como concursos, animación infantís, a representación da moenda do millo do país e verbena a cargo do dúo Marema. A imaxe da festa foi creada de novo polo artista Noia.